Que tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia, o seu programa de debate, de actualidade, que facemos dende Madrid con analistas e con xornalistas galegos residentes aquí na capital. Son as 6:30 en punto, se nos seguen pola G2, un chisquino xa máis tarde, pola noite na canle principal da Televisión de Galicia, e hoxe, como non temos un gran protagonista, o mesmo que a pasada semana, o caos ferroviario, e cando se cumplen xa 9 días do tráxico accidente que arrebatou a vida a 45 persoas. Ademais, tamén falaremos dunha longa xornada a de hoxe parlamentaria e de moitos temas máis. Hoxe, 27 de xaneiro, parabéns ás Ánxelas, ás Xuliáns, ás devotas que hoxe están de santo, e hoxe é o Día Mundial tamén da Memoria das Vítimas do Holocausto, a memoria da extracción de leite materno e a memoria e o Día da torta de chocolate, este é o que máis me gusta. Saudamos os nosos convidados, Daniel Basteiro, xornalista de Bloomberg, e tamén estás de acordo a favor da torta de chocolate, verdad? Estás? Moi ben, e ti? Moi ben, todo estupendo. Benvido, Javier Casqueiro, xornalista del País. Muy buenas, consenso con la torta. Bueno, consenso de Sanxenxo coa torta, non? Exactamente. Paula Fraga, abogada e tamén columnista en El Español, que hoxe está de estrea no programa. Moi benvida, Paula. Moitas grazas pola invitación. Grazas a ti por estar connosco, e o seu carón o director del debate, Bieito Rubido. Moi boa tarde. Boa tarde. Tamén amante dos postres. Home, eu son da Academia do Chocolate. En serio? Sí, a máis eu o postre, a comida é unha disculpa para chegar ao postre. Vale. Vou a comer, pero para tomar un postre. Bueno, imos falar de postres, pero antes imos falar dun tema moito máis serio, ese accidente de tren, o caos ferroviario que reina últimamente no noso país. A tregua política durou ben pouco, deu paso a unha tormenta, comezaron as contradicións, comezaron as investigacións, unha investigación que aínda non remata, e se vos parece imos facelo por partes, imos tratar deste tema primeiro das responsabilidades, da parte máis política, e despois falaremos das vítimas. En canto ás responsabilidades, pois temos 16 roldas de prensa do ministro Óscar Puente, 4 aparicións tamén, a última esta mesma tarde na rolda de prensa posterior ao Consello de Ministros, e temos tamén as primeiras contradicións, como ben dicía, escoitamos o presidente da Comisión de Investigacións de Accidentes Ferroviarios. Escoiten. Todos creíamos que se había hecho una remodelación, una renovación integral de la línea Madrid-Sevilla después de 30 años de funcionamiento, y no ha sido así. Se han renovado los desvíos, que era una parte que por lo visto presentaba algunos problemas que podrían llegar a ser críticos, y alguna parte más del carrilaje y algún elemento más que vamos a comprobar. Que aínda hai que comprobar. Daniel Basteiro, dende logo non foi o que dixo o ministro nun primeiro momento, unha remodelación total. Sí, o ministro falou dunha remodelación integral, creo que dixo, e ele explica que unha remodelación integral non supón cambiar todos e cada un dos elementos da vía dun trazado, non? Di que cando un remodela integralmente a súa casa, pois se cadra pois non tira os muros nin as columnas, non? É evidente que aquí hai unha cacofonía, e ademais que están a falar a través dos medios o presidente desta comisión especial de investigación de accidentes e o ministro, non? Creo que é unha cuestión basicamente de matices, non? Porque sí é certo que temos pois esa renovación integral que así figura nos documentos de Adif cando se fixo, unha inversión de, creo que son 700 millóns de euros, e un accidente realmente improbable, non? Nunha recta, cun tren novo, nunha liña, pois, como decimos, renovada, non sei se integral ou parcialmente, pero que o máis importante que pasara todos os controis, tamén o tren. Entón, eu creo que é cedo para entrar a asumir responsabilidades ou a facer ou a sinalar co dedo a alguén moi concreto. Non sabemos se foi a responsabilidade de Adif como empresa que é responsable da infraestructura, se é así onde fallou, se foi nunha soldadura, se foi nunha rotura pequena ou casi imperceptible para todos os controis que estaban funcionando e en marcha. E eu creo que hai moito interese por unha lea política, por dicir, pois, evidentemente a conclusión é fácil, non? Puente responsable de Sánchez dimisión, eso coñecémolo, pero si teño que decir que Puente está, por exemplo, dando moitas explicacións, moitas rodas de prensa, non? Moitas entrevistas, aceptando ás veces
veces pois 2 horas ou 2 horas e medias de preguntas. Non teño ninguna dúbida de que esa comisión vai chegar ao final das súas investigacións e que se saberá o que pasou, e aí será o momento de establecer responsabilidades, non? E non hai moitos entes que poidan ter responsabilidades, non? Pode ser a responsable da infraestructura, a DIF, pode ser a compañía privada Irio, pode ser tamén en algunha medida Renfe, a operadora dos tres, a compañía pública. Eu creo que é cedo para chegar a unha conclusión e creo que hai unha tentación na que se está caendo de lea política e de sinalar canto antes para sacar algún tipo de rédito. Dende logo hai moitas frontes abertas, non sei se hai unha gana dunha lea política, dunha tirapuxa, pero hai moitas incógnitas, Paula. Sí, hai moitas incógnitas, pero eu non podo estar de acordo coa lectura que fai o compañeiro, porque eu non creo que sexa suficiente pois simplemente dar moitas rodas de prensa, no? Porque realmente eu creo que están máis pendentes dende o goberno por controlar unha narrativa que por dar esas explicacións, no? Porque, dende logo, eu non vou a decir que haxa unha causalidade directa, ningunha imputación obxectiva entre o accidente e o mal mantenimiento da rede ferroviaria. Pero ese mal mantenimiento, dende logo, é un feito notorio, público, e sobre eso non se están asumindo ningunha responsabilidades. Como decía, esa relación de causalidade terá que decila a instrucción que se está levando a cabo, ¿no? Pero, dende logo, eso desde o punto de vista xurídico procesal xudicial. Ahora ben, desde o punto de vista político, sí creo que se deben asumir xa responsabilidades pola degradación do servicio na rede ferroviaria. Como digo, creo que eso é un feito notorio e público e que dá exactamente igual que lle preguntes a unha persona de dereita ou de esquerda. É un feito público e sobre eso teñen que asumir responsabilidades. Además, a Comisión de Investigación xa fala dunha ruptura na vía, o problema da soldadura. Por tanto, hai unha primeira hipótese. Creo que sobre esa hipótesis o ministro quere alexar o foco sobre ela. Non creo que este asumindo ningún tipo de responsabilidade. Solo podemos comparar o que pasou noutros países do noso entorno cando pasa unha traxedia como esta. En Grecia, fai pouco, cando houbo un accidente ferroviario, un accidente no tren, o día seguinte o ministro responsable dimitiu. Por qué? Porque independentemente do que pase en esa investigación, el é o responsable directo da nosa red, e nosa red leva degradándose fai moito tempo baixo o seu mandato. Falando de dimisións, quero que escoitemos antes de dar a palabra a Javier Casqueiro. Nas últimas horas a Óscar Puente nunha desas 16 entrevistas que deu, e tamén o líder da oposición, a Núñez Feijóo. Si alguien ha contribuido con su acción o con su omisión a causar estos hechos o a agravar sus consecuencias, que caiga quien tenga que caer. Y si soy yo, pues señores míos, pues tendré que ser. El señor Sánchez no le puede pedir a nadie que dimita por falta de gestión o por mentir, porque eso supondría la dimisión de él mismo, y él necesita un cortafuegos, que mejor que el polemista Puente, pues para quitarse él de la primera línea. Se son eu, pois terei que caer, Javier Casqueiro. Sí, a ver, ahí no me sorprende, ¿no?, que haya esta ansia porque caiga Pedro Sánchez, Óscar Puente y todo el gobierno, ¿no?, como si hubiera pasado esto o cualquier otra cosa, ¿no? A mí me parece un poquito precipitado, teniendo en cuenta que ni siquiera el responsable de la Comisión de la CIAF, de la Comisión Independiente de Accidentes Ferroviarios, tiene ahora mismo ninguna conclusión. Una cosa es que él, efectivamente, en este primer informe borrador haya apuntado hacia un problema en la soldadura de la vía, y otra cosa es que haya aquí ningún tipo de conclusiones todavía, ¿no? Queda muchísimo camino. Ahora,
yo sí estoy de acuerdo en que está habiendo un problema ferroviario en este país, es que es de una evidencia palmaria, ¿no? Y que seguramente esto tiene que ver con falta de inversión y falta de mantenimiento también. Ahí podríamos entrar, ¿cómo se mide esto y desde cuándo se mide, ¿no? ¿Se mide desde ayer una inversión ferroviaria? ¿O se mide, por ejemplo, en lo que pasó durante todos los gobiernos del anterior mandato y del anterior equipo de Mariano Rajoy, donde se llegó al subsuelo de inversión en el mantenimiento de la red ferroviaria? Se mide, que no es poco, en los 8 años que ya lleva el gobierno de Pedro Sánchez. Bueno, es un debate interesante, ¿no? Pero a mí me parece, y yo me quedo aquí, con ese total que estábamos escuchando del Íñigo de Barrón, del presidente de la Comisión Independiente. Había gente, por cierto, que cuestionaba la independencia de estos técnicos. Sí. Ahora, cuando han visto estas primeras declaraciones que ha hecho el Colegio de Ingenieros, pues ya lo están utilizando también. Pero yo me quedo con la idea que él nos ha transmitido y es, vamos a llegar hasta el final, vamos a saber si efectivamente esa renovación completa e integral, qué es lo que significa, porque es evidente que se ha jugado ahí a un equívoco que ha además permitido que haya mucha gente especulando sobre lo que significa, pero me quedo con eso. Yo estoy convencido de que esa comisión va a hacer bien su trabajo. Bien, tengo unha primeira valoración e tamén saber se as contradicións do ministro Puente son, a día de hoxe, suficientes para pedir o seu cese. Bueno, a mí pareceme que hai 45 mortos, entonces non hai volta de folla nesta cuestión. Efectivamente, coincido con María que en outros países do noso entorno pois... Con Paula. Perdón, Paula. Noutro... No, podía ser María Paula. Tamén, pero non vamos deixar xa o primeiro día o nome claro, veña. Vale, Paula Fraga. O que vou eu. 45 mortos non son para mirar para outro lado e andar nesta lea na que... É dicir, hai un dato evidente. O mantemento das vías ferroviarias ten que ser, lamento non coincidir co compañeiro Casqueiro de irse tan lonxe, porque, según os expertos, o mantemento ten que ser prácticamente dun ano para outro. Sobre todo, a inspección da vía, que os famosos tren Séneca, que son os que inspeccionan o estado da vía, e cando ti, ademais, liberalizas o transporte ferroviario, o uso, o que se chama o desgaste de materiales sobre a vía, claro, antes pasaba un ave, determinadas horas. Ahora pasa un ave, un irio, un hablo, é dicir que hai unha liberalización do transporte que exixe un gran esforzo aos propios materiales das vías. E entonces, efectivamente, parece todo apunta a que non se estaba dándolle unha atención ao mantemento en consecuencia ao esforzo que a propia vía, digamos, de alguma maneira, sei que se pode decir así, que a vía estaba a sufrir, non? Hai un dato moi elocuente que publicamos onte no debate, é que o Ministerio de Puente, o Ministerio de Transportes, o ano pasado tiña 17.000 millóns de presuposto e executou tan só 5.000 e en mantemento tan só 1.000. É dicir, que deixou de dedicarlle ao mantemento das vías férreas españolas, especialmente aos de alta velocidade, que é onde de verdad se ocurren máis problemas, porque se vai a unha velocidade moi alta e todas as consecuencias son peores. Houbo un 45% de menor inversión no mantemento da vía férrea, coincidindo con moitos accidentes, máis incidencias, e eu estive falando con precisamente de Viveiro, un antigo presidente de Renfe, tamén da ENA, que me dixo, mira, cando eu estaba en Renfe, cada 20 incidencias sabíamos que iba a haber algo, un posible descarrilamento, e non eran as vías que hai hoxe. E por outra banda, el tamén me dixo unha reflexión que a mí me parece moi interesante. Díxome, eu cando cheguei, só cambiei a 3 persoas, a 3 nada máis. Deixei todo o equipo técnico que estaba. E eu creo que algo deso hai, é dicir, con Sánchez, tanto en AENA, en Renfe, en empresas moi salientables de servicio público, fíxose un cambio de moita xente que non necesariamente estaba formada para ese traballo, non tiña competencia. Non lles vou a chamar incompetentes, pero dicir que non tiñan competencia. É dicir, por suposto que cada goberno pode cambiar os que crea convintes, pero normalmente o aconsellable é mover a cúpula política, que poden ser 1, 2, 3,
e deixar os equipos técnicos os mesmos que estaban, porque levan dedicados ao mantemento das vías moitos anos. En Adif fixos un cambio, vamos, unha revolución prácticamente. Dende a época de Ábalos ata aquí fixos unha enorme revolución en Adif, non? Entón, cal sería o problema? Esa revolución, eses cambios político-técnicos, falta de cartos, falta de investimento, deixadez, exceso de confianza? Eu creo que hai aquí moitos debates que se misturan. Por unha parte, o asunto que é unha excelente noticia e é a explosión do número de viaxeiros, ou a situación do turismo en España, o feito de que España teña unha rede de alta velocidade que en kilometraxe só está superada por China, non? É dicir, unha rede que é unha potencia. Hai aí reflexións seguramente sobre o mantemento desas infraestructuras que se teñen que facer. Creo que un asunto completamente diferente é a obsolescencia ou bella que é a rede de cercanías en Cataluña, que supoño que falaremos tamén nalgún momento, pero eu iría o que sabemos e o que non sabemos deste accidente. O que non sabemos é o que o causou. Ainda non temos unha explicación convincente, hai hipóteses, hai teorías, pero a investigación está a comezar. Pódese demorar moitos meses. E eu creo que o máis importante é saber o que pasou. É o máis importante. É dicir, a verdade, os feitos e despois sacar conclusións, que non se repita e que caiga quen teña que caer. E iso agora non o sabemos. Feitos que sí sabemos, que a liña estaba renovada. Pero non como se dixo inicialmente, non? Integral, parcial, 80%, 30%. O caso é que se investiron 700 millóns nesa liña e que se acabou de renovar o ano pasado, conforme a unhos criterios totalmente técnicos. É dicir, no sector ferroviario nada se fai por azar. Óscar Puente non decide renovade a toda velocidade dunha liña. Hai moitísimos centos e centos de técnicos que interveñen nun proceso así. Que sabemos tamén? Que pasou todos os controis técnicos que os que estamos aquí non somos quen de explicar, pero que son numerosos nos últimos meses e nas últimas semanas previas aos accidentes. Que os trens que pasaron por esas vías non detectaron ningún problema de seguridade e pasaron uns minutos e horas previas. É dicir, eu non quero decir que non haxa unha responsabilidade nin no goberno, nin en Adif, pero é imposible agora mesmo de dirimir sin saber o que pasou. Necesitamos saber o que pasou antes de lanzarnos a decir quen ten que dimitir ou non. A mí isto parece... Non falo de dimisións, falo de investimento, non? Porque, por exemplo, o ministro nun primeiro momento falou de un accidente extraño. Esa palabra que hoxe tentou deixar a un lado, non? Sí, pero él mismo explicou. É dicir, é extraño porque era nunha recta, non hai unha sabotaxe, non hai un exceso de velocidade. Esos trenes poderían circular a 250 km por hora. Iban a 200. Eso non é o que pasou noutros accidentes, eu que sei, por exemplo, en Angrois, etc. Cunha vía renovada, cunhos controis que pasaron. Claro, o primeiro que dixo esa noite, e iso é importante, ele estaba ali, non estaba en sitios descoñecidos, estaba ali e unhas horas despois estaba en Adamuz, non facéndose cargo do accidente, e que é un accidente estrano que é difícil de explicar, pero que terá unha explicación. Alguén a sabe, alguén ten unha conclusión nese momento, ten xeito empezar a decir, facer reflexións xenerais sobre a falta de mantemento cando pasou todos os controis que non son españois, que non son políticos, que son extremadamente técnicos e acorde á legislación europea. Paula. Pero en todo caso, eso é para dirimir a responsabilidade xudicial, para ver se hai responsabilidades penais en este caso, non? Que eu, de primeiras, considero que sí, pero obviamente non me podo aventurar nese caso, pero digo que considero que sí porque as consecuencias do accidente son fatais e creo que ten que haber unha reparación, unha xustiza para as víctimas. En todo caso, sí estou de acordo con el que non podemos saber a causa concreta e que eso terá que dirimirse no proceso de instrucción, pero sí creo que xa hai responsabilidades políticas evidentes. Por un lado, decía que se misturan varios debates aquí. Sí, efectivamente, eu, por exemplo, además como socialista, non entendo que fai un goberno que se chama progresista socialista liberalizando como liberalizou a rede pública ferroviaria e, en todo caso, se logo fai
está claro que non tomou todas as medidas necesarias de prevención. Se hai máis trenes, se hai máis servizos, tendrás que tomar medidas de prevención para que logo non sucedan estos accidentes. E logo, tampouco dentro de que hai varios debates, tampouco estou cómoda co ETI máis que se fala de cando empezamos a hablar de mantenimiento, de quen son as responsabilidades, porque no goberno de Mariano Raxoi, sí, estou de acordo, que pode haber responsabilidades aí. No todo caso, estamos falando do que pasa hoxe, e das consecuencias da xestión dun ministro que vou a recordar, que parece que se nos olvida tamén, que está máis en Twitter bloqueando os cidadáns como a min, que somos críticos con este goberno. Tamén estás bloqueada por Óscar Puente? Por supuesto, e además sendo de esquerdas como son eu, que non me podrán acusar, aunque o fagan, de todo o que soen acosar os críticos, non? Pero que está máis neste circo mediático que na asunción de responsabilidades, que no respeto ás víctimas e máis no mantemento dunha narrativa que na búsqueda da verdade, non? E logo hai algo tamén que me preocupa excesivamente, cando despois deste accidente empezan a baixar as velocidades. Estame a decir que ata entonces a nosa seguridade, a nosa integridade estaba en risco, estaba en perigo. E non me gusta ter que facer esta pregunta tan alarmista, pero por que baixan as velocidades despois? Ten que suceder unha traxedia na que morren 45 personas. É dramático. Dende logo son moitos os traballadores que xa alertaron, que xa estaban acumulando queixas durante estes últimos meses, parece que sen facerlles caso ata agora. A ver, yo no he venido aquí a responderle a Paula, pero algunas de las preguntas que has dicho están ya respondidas. Ahora planteabas por qué se liberalizó. Bueno, esto es una normativa europea. Nosotros no nos hemos inventado nada. Hay países que ya lo han ejecutado, como España, otros que no. El ministro ha dicho además que no es partidario, no es una cosa que tengamos mucha capacidad de decisión, ¿no? Luego decías sobre el tema de las velocidades. Bueno, son 25.000 las incidencias que se han puesto sobre el tema que han notado, o un maquinista, o un interventor, o cualquier persona en un momento determinado nota algo, y que efectivamente Renfe durante el año lo hace constantemente, a diario, varias veces, muchas veces al día. Sobre el tema del mantenimiento, hombre, claro, hace un rato estábamos diciendo, es que este gobierno... Pero, perdón, varias veces o día faino, pero non se tomaron medidas ata esta semana. Y se rebaja la velocidad. No, y se rebaja la velocidad desde hace meses y desde hace años que se hace este procedimiento, no es de ahora. Mantenimiento, claro, está bien, nos podemos fijar en este año y en el año que viene y en el debate de este gobierno, insisto, que lleva 8 años y tiene sus responsabilidades. En 2017 es que se llegó al subsuelo de inversión, 2.000 millones, ahora estamos en 8.000. Entonces, claro, esto no se hace de la noche a la mañana. A mí no me gusta, y lo sabes de sobra, no me gusta utilizar el argumento, me parece que es un poco pobre, ¿no? Del y tú más, pero estamos hablando de mantenimiento e inversión en una infraestructura que no viene de ayer. Esto es evidente que las carencias, si es que las hay, o como bien explicaba Vieito, la diferencia en la utilización de las vías. Ponían el ejemplo estos días, en 1992, 6 AVEs a Sevilla, ahora 287. Pues claro que ha cambiado la situación, 3 compañías operando, etcétera. Pues habrá que abrir un debate de todo eso. Pero es verdad que me da la sensación de que hay como ganas de encontrarle aquí los fallos al gobierno. Me parece bien. Si hay fallos por parte política, el ministro tiene que asumir la responsabilidad. Ahora bien, también quiero dejar esto aquí. Si lo que dice el presidente de la Comisión Independiente de Accidentes Ferroviarios es que ha habido un fallo en la soldadura, teniendo en cuenta que esto está homologado con una serie de protocolos, además del ministro máximo responsable de todo, por supuesto, de Sánchez y de todo el mundo del gobierno que tiene que dimitir, las empresas que han validado y homologado esa soldadura y ese carril, a lo mejor también habría que pedirles algo. Houbo cesamentos polo caso de Rodalíes en Cataluña, pero non por este accidente polo de agora. De todos os xeitos, Illa está pedindo responsabilidades tanto en Adif como en Renfe, e non son os únicos en Cataluña, non? Sí, é que gran parte do que escoito aquí está moi ben como unha explicación, pero nunca como unha xustificación.
está moi ben, o que estou escoitando é a explicación de, pero o que non en democracia non podes evitar a responsabilidade. É dicir, o goberno claro que é responsable, ademais é unha competencia del, absolutamente 100%. Ten razón Javier, hai que pedir responsabilidades a Isaúte, onde estaba Ferrovial, onde estaba FCC, AZBI, que era outra empresa dali da zona, deronlle 700 millóns. E agora os técnicos din que hai tramos que eran antigos. Sábese polo número, en fin, eso ademais os enxeneiros expertos... ser malo, expertos en... Bueno, non, eso tampouco debe ser moi bon. O sea, que non, é dicir, de momento está roto. Entonces, eu estou de acordo que o mellor as empresas teñen que... Eu tamén acórdome do caso de Angrois, que entonces a responsabilidade era clarísima do maquinista. Entrou o día anterior, había entrado o mismo tren a outra velocidade. O día seguinte volveu a entrar outro tren a menos velocidade. O home aquel pois deulle unha velocidade extraordinaria, non sei se se despistou, non sei o que lle pasou. E claro, daquela, tamén houbo todo tipo de peticións de responsabilidade, non é verdad, incluído o que a curva se había feito na etapa de Pepe Blanco sendo ministro. Entonces, evidentemente, claro, cada un vive a información como lle parece. Entendo a Casqueiro que está nun xornal que non ten nada que ver co que estaba eu, pero temos cada un unha memoria. En xeral, eu creo que en democracia os responsables políticos que teñen o privilexio de tomar decisións, de decir a quen lle dá unha obra, que si se fai unha liberalización dunha maneira ou doutra, é dicir, os gobernos democráticos, quen exerce o poder, está exercendo un privilexio. E ese privilexio é tamén responsable ante os cidadáns. E agora estamos ante unha especie de fuxida, como a de Teresa Rivera na Dana, que desapareceu e nunca máis voltou a saberse nada dela. Claro, falaba das cousas que había que facer antes, non? Por exemplo, no caso da Dana, todo o que se plantexou de que estaba previsto facer antes de que chegara Zapatero, despois con Teresa Rivera, no Torrento do Pollo, no Barranco do Pollo. Claro, é dicir, ou exiximos responsabilidades, a min a doble vara de medir é o que non me gusta, ou temos un consenso de non instrumentalizar este tipo de cousas, ou se non o temos que estar dispostos a escoitar de todo. Porque claro, algunhas das cousas que di Daniel, non, xa está demostrado. Non está nada demostrado. Daniel, non está nada demostrado. Hai moita división de todo o que pasou aí. Hai moita división de opinións. Non, eu digo o contrario, non se sabe a causa. Hai quen di que clarísimamente é un problema da empresa que fixo a obra de mantemento. Non se sabe. E sobre todo o que hai, e iso é innegable, un número elevadísimo de incidencias que viñan adiantando que iba a haber un problema. Falabades antes por esta banda de que non nos podíamos precipitar coa investigación, pero os que sí se precipitaron posiblemente foron o Goberno e a Junta de Andalucía organizando ese acto para o día 31 de xaneiro para as vítimas, que dende logo despois das queixas dos familiares pois tivo que ser aprazado. Daniel, aínda se estaba buscando a xente desaparecida. Sí, bueno, é dicir, sexa onde son despois, eu creo que o de menos, non? E se as familias non queren que se faga agora, pois que se faga, sobre todo cando queiran as familias. Pero non chamou a atención, por exemplo, o da Dina fíxose un ano despois, non? Sí, a verdade é que sí. E aí te razón, non? É dicir, foi un acordo do Goberno coa Xunta de Andalucía que decidiron pospoñelo. Tampouco lle vexo aí maior historia, non? Pero tamén probablemente necesitaremos ter máis detalles, que as vítimas teñan mellor atendidas, que se recuperen un pouco dun shock que indescritible antes de facer un homenaxe desas características, pero eu, se me permitides... Pero moi brevemente, que me vas volver ao tema anterior, moi brevemente que quero seguir adiantando. Non sabemos o que pasou e eu creo que hai que saber o que pasou antes de dirimir quen ten que pagar coa súa responsabilidade cunha dimisión. Por certo, se queremos que non volva a pasar, eu non sei se cambiar a cúpula de transportes sin saber o que pasou é a mellor maneira de ter o asunto controlado. Non? Pero si poñámonos a especular, si esa hipótese da soldadura é o que produciu... Non me volvas outra vez a soldadura. É o que produciu o problema. Unha soldadura na que interviu un soldador, varias empresas, un feixe de técnicos, homologacións europeas, e os controles pasaron todos,
non sei ata que punto é o ministro Óscar Puente o que ten que dimitir. Insisto. Para Óscar Puente era moi extraño. Danos igual o que pasou, ten que dimitir alguén, non? No. Despois falamos de non instrumentalizar. Oye, eu encantado que siga o Óscar Puente. É dicir, a min dame o mismo. A min Eu que quero insultou de todo. é que asuma responsabilidades os que as teñan. Ahora que estaba producindo o seu accidente, Óscar Puente estaba tuiteando sobre o estilo de vestir da muller de Almeida, que é un tema... 2 horas despois estaba dando unha roda de prensa. Un tema de altísimo valor político. Solo faltaría. Un tema de altísimo valor político. Fixo que tiña que facer. A min eu que digo é que eso en democracia é a autoridade delégase, a responsabilidade non. A responsabilidade é do que é responsable. Ora, que non dimita, que siga tuiteando, que é o que mellor fai. 30 segundos sobre as vítimas, non sobre las que se me entenda ben, porque vaya por diante a nosa solidaridade, senón sobre ese acto. Para min ten moita enxundia o que pasou aí, porque obviamente se por parte do goberno xa queren facer a todo correr unha homenaxe ás víctimas, outra vez é para impoñer unha narrativa, para decir estamos coas víctimas e instrumentalizalas. Non se pode facer unha homenaxe cando non se teñen respostas, cando non se sabe nin siquiera que precisan agora mesmo as víctimas, polo tanto pareceme outra vez instrumentalización e además imposición desa narrativa, e para min foron absolutamente honorables e respetables na súa forma de proceder ás víctimas, por non deixarse instrumentalizar desta forma. É verdad. Instrumentalizar y rentabilizar por parte de la Junta de Andalucía y del Gobierno Central, que llegaron a un acuerdo. Do Goberno Central e da Xunta de Andalucía. Eu non teño dobles varas de medir, pareceme que... A mí, sin embargo, me parece que lo han llevado, el Gobierno Central y la Junta de Andalucía lo han llevado ejemplarmente. Yo creo que en este caso, a diferencia de otros que tenemos muy recientes, las dos administraciones han colaborado con lealtad y ha funcionado. Yo pensé, era muy escéptico, yo creo que como todos los que estamos aquí, que sabíamos que eso se iba a acabar mal. Y la verdad es que yo no sé si por el perfil del propio Juan Manuel Moreno, porque estamos en pre-campaña electoral en Andalucía o por lo que sea, la verdad es que él lo ha llevado hasta el final en contra de las presiones del sector duro del Partido Popular, que estaba deseando estallar esta tregua. Eu creo que a resposta é moi fácil, porque non se poden responsabilizar entre comunidades autónomas, a Administración Central Autonómica, cando non hai ese debate público que foi o que fixeron coa Dana, e foi absolutamente lamentable tanto polo Goberno Central como pola Administración Autonómica, porque creo que hai que criticar a todos aqueles que deban ser criticados, como aquí non se pode facer eso, pois traballouse conxuntamente, e pareceme maravilloso que así sexa, e creo que non o fixeron mal traballando conxuntamente, por suposto que sí. Ahora ben, que creo que non se están asumindo as responsabilidades que se deben asumir, que é un feito notorio e público esa degradación no servicio da red ferroviaria, que só por eso xa tiña que dimitir. Desde logo, eu vou a seguir defendendo isto. O acto que sí que se vai celebrar é o do día 29. Os reis xa confirmaron a súa asistencia e isto obriga ao goberno tamén a levar a unha representación. Sabemos que vai María Jesús Montero polo de agora. Que é a candidata ali do PSOE. Vamos a ver, eu do acto... Hai unha sentencia do TJUE, do Tribunal de Xusticia da Unión Europea, que a raíz dun accidente que houve de aviación en Polonia, onde morrera un dos gemelos aqueles que gobernaban, non me acordo moi ben do apelido deles, e plantexouse porque o goberno de Polonia quería tamén un tema dos restos mortais, de leválos para un lado e tal, etc. E o TJUE dixo os restos mortais son da familia. E o que ten que decidir o que se fai con iso é a familia. E as familias, neste caso, fundamentalmente casi todas de Huelva, pois querenlle dar un funeral católico, porque son católicos. Entonces, é dicir, o que teñen é que respetar a vontade das familias, e claro, de repente descubriron tamén que probablemente o 70%, según o último estudio do CIS de España, declárase católica. Entonces, bueno, probablemente, si quere o actual goberno facer un homenaxe laico, civil, ou como que, pois que o faga, pero a mellor non conta cas familias. E aquí o que se vai a facer é lembrar as familias. No Reino Unido, o alcalde de Londres é musulmán,
pero, sin embargo, participa polas tradicións e polo enraizamento que ten a sociedade británica en todos os actos, incluído na Catedral de San Paul. É dicir, bueno, é dicir que este anticatolicismo que se exerce dende algún lado da esquerda e fundamentalmente do actual goberno, pois eu creo que tópase cunha realidade, e é que a xente quere enterrar os seus mortos como sempre os enterraron, rezando un Padre Nuestro e con un cura que lle dé, en fin, a bendición, non? Sí. Bueno, pois iso é sorprendente que, ao mellor, a falta de respeto a veces que hai hacia ese afán tamén de dirixir a sociedade hasta nos aspectos tan íntimos como é o pensar cal é a túa idea de trascendencia na túa vida e no máis alá, non? A morte cada un o xestiona como pode e como quere, dende logo. Veña, imos cara ao Congreso, porque hoxe había pleno extraordinario, pleno, primeira derrota tamén do Goberno no Congreso neste ano 2026. O decreto ómnibus, coñecido así porque pois mesturaba moitas cousas, entre elas a suba das pensións, pero tamén a prórroga da prohibición dos desahucios. Por isto, Partido Popular, Junts e Vox votaron en contra. Era unha trampa, Basteiro, para os populares este decreto? Bueno, é unha maneira de enviar ao Parlamento os textos legais pouco ortodoxa, non? Misturar asuntos que non teñen que ver, e iso fai no goberno pois coa clara intención de colocar un asunto importante para que non poidan votar que non, non? O certo é que ese decreto cae, veremos que pasa agora, veremos se hai un novo Real Decreto Lei que actualice as pensións a suba das pensións, porque senón habería un verdadeiro problema, non? E veremos que fan os demais partidos, non? Eu non creo que no resto das medidas houbera problemas tan de fondo como para que houbese un voto en contra. Eu entendo os partidos que din pois leve as cousas por separado, tampouco sei que votarían por separado, porque ahora din aceptaríamos por separado, veremos, non? Creo que é evidente que hai unha debilidade parlamentaria do goberno no Congreso, é evidente que Junts per Catalunya non está nunha lógica de atender as cuestións que se votan, senón a ter un protagonismo político, a ter un desgaste, a utilizar algunhas cuestións que sí exactamente están sometidas a votación para conseguir noutras negociacións paralelas e noutros carrís, e tamén o Partido Popular pois ten un historial de utilizar este tipo de votacións para facer dano ao goberno, non? Un goberno con debilidade parlamentaria obvia, que ten que traballar con moitos grupos parlamentarios, unha forma de remitir ao Congreso asuntos que é todo menos ortodoxa e en condicións normais, desde logo, debería facelo de outro xeito e, por que non dicilo tamén, pois a intención de derribar a este goberno a través de o que sexa. E se tamén hai que votar en contra das pensións por motivos de forma ou porque teñen outro tipo de medidas adosadas, pois faise e non hai ningún problema, non? Eu creo que hai tamén unha certa falta, non, de cintura por parte de algúns partidos da oposición e unha estrategia de Junts per Catalunya que está prácticamente non a todo e exixindo uns prezos pois altísimos, moito máis alá do que, desde o meu punto de vista, requiren as medidas que se votan. Dende logo, o Partido Popular xa adiantou, están a favor da suba das pensións, pero non, por exemplo, como eles chaman, de protexer os ocupas, non? Claro, eu creo, en este caso, estou bastante de acordo co exposto polo compañeiro, no sentido de que hai unha mistura de temas que dende logo non van a facer que estas votacións podan salir para adiante, pero de todas formas, para min, creo que é moi importante subir, facer esa regularización das pensións, tamén as moratorias nos desahucios, creo que son medidas efectivamente de escudo social que deben ser aprobadas, o que pasa que tamén creo que esta estrategia política misturalas para, se non salen, acusar ao oponente político do que teña que ser acusado. Tardou, creo que unha hora Pedro Sánchez en subir un vídeo a Instagram para acusar ao Partido Popular de que non quería subir as pensións. Efectivamente, de unha forma moi tramposa, porque o PP está dicindo que sí quere facer eso, pero non ao lado da outra medida, non? En todo caso, creo que a esquerda podría ir enterándose quen ten como
como aliados, porque os partidos nacionalistas fragmentarios son máis de dereitas que o grifo de agua fría. Entonces, a ver se nos vamos enterando que pactar con este tipo de organizacións que además xa é per se para mí ilexítimo no sentido de que como vas querer gobernar con quen pretende romper a propia nación e a propia patria. Pero en todo caso, se vas a pactar con este tipo de partidos que únicamente como fin teñen esa ruptura, teñen esa derivada de querer máis competencias, ese tipo de cuestións, non esperes que apoyen medidas que para mí creo que son moi necesarias de escudo social. Javier Casqueiro, ti estiveche no Congreso hoxe, entendo que non tiveche ningún tipo de sorpresa con este desenlace. No, ninguna. Es más, es que hemos repetido prácticamente calcado lo que pasó mañana hace un año con el mismo decreto. Justo. El mismo decreto ómnibus, con las mismas medidas, las mismas prórrogas sociales, porque hay que recordar de qué estamos hablando, ¿no? Cuando ocurrió la pandemia, el Gobierno facilitó una serie de medidas para beneficiar, para ayudar, para subvencionar a las familias más desfavorecidas, a la gente que estaba teniendo problemas de desahucios, etcétera, al transporte público, bueno, una serie de medidas para ayudar en un momento crítico como aquel. Decía Dani, decía bien, se ha estirado todo eso de tal manera que llevamos 5 o 6 años recurriendo a la misma medida porque no hay suficientes apoyos parlamentarios para hacerlo. Por ejemplo, se lo han reclamado hoy algunos partidos, como el PNV y otros, con unos presupuestos, que es donde tú tienes que regular todo esto bien, ¿no? Como tiene que hacerse en una democracia normal, que funciona con unas reglas, etcétera. Es verdad que todo eso, con una situación de inestabilidad parlamentaria, lleva al Gobierno a recurrir al abuso permanente de los decretos. Dicho todo esto, cuando tú oyes el debate, es difícil de entender que alguien se oponga a estos decretos de hoy. Y de hecho ha sonado, y yo creo que estoy acostumbrado a seguir los debates parlamentarios y que trabajo allí, ha sonado a excusa muy mal argumentada, ¿no? La oposición por parte del Partido Popular especialmente y por parte de Junts no te quiero ni contar, cuando hemos empezado a desbarrar ya de que Cataluña nos roba y tal, etcétera, ¿no? Y ese argumentario. Pero es que la inmensa mayoría, lo decía Pablo y lo decía bien, la inmensa mayoría de las medidas, la inmensa mayoría, aquí decir prácticamente todas son idénticas a otras que se aprobaron y que el PP respaldó. Y incluso en lo más polémico, que es el tema de los desahucios, no estamos hablando de facilitar la ocupación, como se ha dicho de manera falsaria, ¿no? Hay que tener más de 10 pisos, es decir, a partir de 11 pisos, para que haya algún tipo de regulación o control por parte del Gobierno o exigencia de que se pongan en el mercado esos pisos, ¿no? No estamos hablando de la viejecita que tiene un piso para complementar la pensión, frase que se ha oído hoy de manera populista y demagógica, ¿no? Estamos hablando de otra cosa, de gente que no tiene recurso habitacional alternativo y que vive en una situación de precariedad. Yo creo que puesto así, y de hecho se ha puesto así, todos los partidos de la Cámara, menos Vox, lo habrían respaldado. Y yo te vaticino que en algún momento iremos sacando las medidas que hoy no han salido, iremos sacándolas individualmente en el próximo periodo de sesiones. Eso sí se fai cachos, que é o que se está pedindo, non? Claro. Vamos a ver. Non era tan complicado. Aquí en democracia ten que gobernar a poder ser o partido máis votado, a poder ser. E se non goberna o partido máis votado, o que goberne, as súas alianzas teñen que sumar. E se non consigues a suma, xa levas 3 anos sin orzamentos, pois convoca eleccións. Claro, a mí foi moita gracia cando di, non, que queren, pois claro, si é legítimo, para iso se está en política. Oiga, sáquese usted que vostede non ten o apoio da sociedade. A democracia consiste neso. O papel que xoga o que está no Executivo e o papel que xoga o que está na oposición. Pero que, ademais, o que está no Executivo leva 3 anos, non conquire sacar un orzamento en toda a legislatura, pois terá que facer unha reflexión e un exercicio público de decir, oiga, eu teño unha debilidade parlamentaria, eu non teño os apoios parlamentarios. E como moi ben decía Paula, encima, os poucos apoios que teño, os teño con partidos que non creen no proxecto conxunto dos españois, creen no seu proxecto, pero non no proxecto democrático e constitucional. Están noutra deriva. Entonces, se vostede non ten esa capacidade, oiga, teña a honradez, a legitimidade que lle dá ao xogo político e democrático de convocar unhas eleccións como se fai en todo o entorno noso, en Portugal, en Francia, en Italia, en Alemania.
En Alemania, o goberno que está agora foi un goberno saído porque o señor Scholz, do Partido Socialista da Sociedade Democracia Alemania, non conquiriu sacar o orzamento, un orzamento. Aquí levamos 3 anos sin orzamento. E no caso concreto, naide ten dúbidas de que o apoio ás pensións, a revalorización das pensións, hai moita demagoxa, non, agora non. En primer lugar, os pensionistas españois son agora mesmo, non son, houve ao mellor uns anos que estiveron con unhas pensións, pero ahora mesmo, a medida que van pasando os anos, as pensións están nun nivel bastante alto, ata o punto de que temos un desequilibrio de que os rapaces novos están cobrando, traballando moito menos que un xubilado. Sí, sí. Dito isto, por suposto que estamos todos ca revalorización, pero, oiga, leve vostede, eu non estou tan de acordo con que, non, 11 casas, e se ten 11 casas, tenas. Claro. Iso é a liberdade. É que vamos ir contra a propiedade privada. Vamos ir contra a propiedade privada. Xa vexo aquí como moven a cabeza, pois, oye, o que teña 11 casas, pois salvo que veñan de un delito, pois a propiedade, a liberdade empeza na propiedade privada. Nas últimas horas, se cambia un pouquiño de tema, tamén se reconduciu a relación entre o Goberno e Podemos, sorpresa, chegaron a un pacto para regularizar migrantes, 500 000 de migrantes, un pacto que, pois non sei se colleu por sorpresa a todos, pero dende logo hai a moitos grupos parlamentarios que non lle fixo moita graza, Daniel Basteiro. Sí, aínda que a mí sorpréndeme, é dicir, no ano 2024 unha iniciativa legislativa popular, é dicir, coas sinaturas de, creo que máis de 600.000, máis de 500.000, 600.000 cidadáns, pois impulsaron unha iniciativa no Congreso para que houbera unha regularización deste tipo, en realidade, non? A toma en consideración, é dicir, a admisión a trámite, é dicir, que se falara deso, que se debatera no Congreso, pois foi apoiado por todos os grupos políticos, salvo Vox, non? Unha iniciativa que iba con signaturas desde, pois eu que sei, el Soviet de Vallecas á Conferencia Episcopal e Cáritas, non? O que se decidiu onte é nin máis nin menos que, bueno, pois a continuación desa reclamación cidadá. Bueno, sen pasalo pola Cámara. Sin pasalo pola Cámara, cunha reforma do reglamento de Sanxería, entendo que de maneira legal, e senón, pois supoño que alguén o contestará. E non hai moito máis. As persoas migrantes neste país son grande parte do éxito económico e dos datos de crecemento que hai na economía española. Iso dino, pois, a grande parte de economistas ata o Banco Central Europeo. Son persoas, por certo, moitas das que non teñen papéis, que xa viven aquí, que traballan aquí, que son os nosos veciños, que teñen unha dignidade, que non veñen a delinquir, que veñen a vivir co resto da cidadanía e a buscar a súa vida, como tantísimos galegos e españois fixeron noutras épocas e noutras latitudes, e o que se vai facer é formalizar o que xa é unha realidade, levar á lei o que xa é unha realidade e, por certo, facer que emerxa o moito traballo de economía informal ou da economía sumerxida, que por suposto se dignifiquen as súas condicións laborais, que se paguen impostos, que se financie o sistema da seguridade social. Eu non lle vexo realmente peros a esta iniciativa, tendo en conta a realidade española, tendo en conta pois as taxas de criminalidade, todas as condicións que se puxeron para unha medida que vai afectar e beneficiar a moitas persoas que, insisto, xa viven con nós, xa traballan con nós e son imprescindibles, porque sin elas parase o país en profesións que outras moitas persoas, por certo, españolitos de bien, non queren facer. Agora douche a palabra, Paula. Sí, douche a palabra agora para a réplica, pero quero que escoitemos tamén, porque esta mesma mañá, bueno, os corredores do Congreso, pois todos os políticos opinaban sobre este asunto, pero queríamos ir un pouquiño máis alá e falar co voceiro do sindicato maioritario da Policía Nacional, e isto foi o que nos dixo. Actualmente es materialmente imposible que los compañeros de extranjería realicen esa regularización masiva de más de 500.000 personas. Va a crear un efecto llamada que va a hacer que miles de personas se jueguen su vida en manos de mafias que van a traficar con esas personas.
materialmente imposible para eles, un chamamento ás mafias e tamén quería responder a españolitos de bien. É claro, porque os españolitos de ben non é que non queiran facer según que traballos, é que queremos e exiximos boas condicións. E o que pasa é que temos un modelo migratorio que está explotando a clase traballadora estranxeira e está devaluando as condicións laborais para a clase traballadora nativa. Temos unha política migratoria absolutamente nociva e absolutamente irresponsable. Somos capaces de asumir 500.000 de inmigrantes cada ano cando temos unha crisis de vivenda galopante, cando temos os sueldos estancados e cando temos os xóvenes e non tan xóvenes que non podemos acceder á propiedade de unha vivenda. O sea, non temos e pretendemos dar o que non temos, non? Por tanto, quenes van a sufrir os estragos da política inmigratoria tan irresponsable que está poñendo... Por que irresponsable? É dicir, irresponsable o problema porque... da vivenda solucionase votando inmigrantes? Non, por suposto para que teñamos máis casas? Por suposto que non. Solucionase, por exemplo, prohibindo especulación. Son temas distintos, non? Solucionase, pero tensiona o mercado da vivenda. Igual que tensiona o mercado laboral. O sea, hai unha devaluación das condicións laborais. E, por suposto, hai en barrios obreiros hai cada vez máis problemas de convivencia, porque se tú introduces masivamente a xente de outras culturas, pois obviamente pode darse esos problemas de convivencia. Vamos a repetir o modelo fracasado en Francia e vamos a facer políticas, non hai políticas de integración reais. O que hai é cada vez máis guetificación e problemas desa convivencia cidadana de seguridade e dende logo o de seguridade nacional, porque estamos vendo tamén como hai rutas migratorias polas que poden entrar personas que non deberían estar aquí. Entonces, temos que analizar e poñer encima da mesa todas as consecuencias da política inmigratoria. E, por suposto, a regularización pode ter algún efecto positivo, como, por exemplo, que a economía sumerxida non sexa tan sumerxida, non? Por suposto que sí. Ahora ben, vai solucionar esta regularización que a tasa de paro que teñen, por exemplo, os inmigrantes, que é superior a que temos os españoles, vai a solucionarla? Vai a solucionar esa degradación das condicións laborais xenerais que está producindo o sistema migratorio que temos? Eu creo que non. Entonces, a min pareceme un parche, además pareceme que se está dirimindo o asunto de forma lexítima, xa per se. Por que? Primeiro, húrtase o debate fazándose a través dun Real Decreto. Espero que isto sexa levado ao Tribunal Supremo, porque, dende logo, unha medida de tal calado non pode facerse a través de un Real Decreto. E logo pareceme tamén que o momento é moi oportuno. Estamos falando dos trenes da súa responsabilidade e veñen con algo que saben, además, como polariza o debate público. E polariza moito... Mira, pódese, además, ser moi crítico con políticas racistas, verdadeiramente xenófobas, de discriminación, e a mesma vez, porque eu sono, por exemplo, coa forma de actuar do SICE, de Trump e compañía, non? O sea, pódese ser moi crítico con ese tipo de políticas de odio e discriminación e a mesma vez ser moi crítica con un modelo migratorio que entendo e creo que deberíamos entender que regularizados ou non, o que hace é explotar a clase traballadora estranxeira e devaluar as condicións para a clase nativa. Javier, unha primeira valoración sobre o modelo, e que aquí hai moito que comentar. E tamén, en que momento chega isto? Por eso digo, voy a ser más breve. Desde el punto de vista del fondo, yo me quedo, frente al total del portavoz de Jupol, yo me quedo con el total del presidente de la Conferencia Episcopal. Y hablo de la dignidad humana, de lo que reclama la Iglesia Católica, de lo que reclaman cientos de organizaciones católicas y de todo tipo desde hace años, que llevan estudiando y presionando para que esto salga adelante. Y yo creo que me quedo también con ese 14% de la población extranjera que está cotizando a la seguridad social. Y me quedo con la dignidad y la humanización de toda esta situación y dándole la vuelta al debate que solo ve problemas en donde yo creo que hay oportunidades. Pero,
y termino rápido ahí, no niego la oportunidad política y partidista de la medida, ¿no? Cuando además hemos visto desde que empezó el año que se utiliza, ¿no?, que se quiere reactivar la agenda social con medidas muy encaminadas a lograr otra vez reactivar la mayoría del bloque de investidura. Con Esquerra Republicana, financiación singular, con PNV, gestión de la seguridad social, con Podemos, que estaba incluso más distanciado que ningún otro, esta regularización masiva absolutamente necesaria e imprescindible. Yo creo que aquí hay una táctica política legítima por parte del Gobierno. Vieito. Tan legítima como que a oposición digo o contrario. Sí. Que me gracia como cando a veces a oposición non lle damos esa legitimidade. No, vamos a ver, eu creo, na idea global podo estar de acordo. Vale. Pero creo que hai moito, decir, hai como se fan as cousas. En primeiro lugar, estáse hurtando á sociedade española un debate máis profundo, claro, que non o hai. E, dende logo, este é un tema para leválo ao Congreso dos Diputados. Esta forma de empequeñecer a democracia, en hurtarlle á sociedade os debates, pois a mí pareceme que é, bueno, unha demostración da pouca fe democrática que hai en quenes agora mesmo están gobernando España. E máis, isto, tal e como se fai, isto alimenta a Vox. Isto, sabe, o Sánchez, isto a Vox venlle de maravilla. A Vox e a Sánchez. Ao que non lle ven ben, probablemente, os cidadáns de boa vontade que queren e que están dispostos a que se incorpore esta xente, os inmigrantes, pero probablemente de outra maneira. Eu vou máis lonxe. É dicir, isto que, con todo o cariño eu digo a Bastello, os galegos íbamos, emigrábamos, e emigramos a moitos sitios. Nin era o mesmo contexto histórico, nin íbamos, íbamos de outra maneira, en moitos casos íbamos efectivamente a levantar eses países aos que fomos, pero sobre todo en América. Xa en Europa íbamos con un contrato, nadie saía de España a Suiza, a Alemania ou a Francia sin un contrato. Mira que non hai sempre. Bueno, deixademe rematar. Entonces, a mí o que me parece é que a mí pareceme ben que entren 500.000 persoas, pero creo que hai incapacidade técnica, como di o portavoz, creo que é compatible, totalmente compatible, o que di o portavoz da Conferencia Episcopal sobre a dignidade das persoas, o que di o portavoz da Policía. É dicir, técnicamente non hai capacidade para de repente legalizar a 500.000 persoas. Pero vou máis lonxe. É dicir, hai un problema tamén de índole cultural, sobre todo religioso, sobre todo en aqueles cuya religión consiste en sustituir ao Estado. A religión que é, basicamente, o Islán. O Islán é unha religión que quere gobernar os países, que non é unha religión que se queda no eido privado das persoas, senón que dende a religión entra no campo común da cidadanía. E en este momento España xa ten máis do 25% da poboación de orixe non español. Bueno, eu creo que todo eso debería abrir un debate. Me parece unha frivolidade que de repente, medio millón é porque non un millón, xa postos así. Paula, un apuntamento sobre isto e temos que outro día xa estamos. Eu entendo que pareceme moi ben, solo faltaría que non me pareceran ben as palabras da Conferencia Episcopal. Estou totalmente, o sea, todo isto debe primar a dignidade e os dereitos das persoas inmigrantes. Ahora ben, estamos falando de que son principios básicos por un lado e por outro que o Evangelio non é política. Entonces, unha política inmigratoria non ten que estar resida polos criterios do Evangelio. Ten que estar resida por criterios de prudencia e criterios de prudencia política e de garantir a autaxia da propia nación e a fortaleza da propia nación. E, dende logo, este modelo migratorio non é así. Falaba el do Islán. Por suposto que temos un problema Estamos en tempo, Eu só quería decir un par de cousas. Un, respeto a todas as religións, o Islam, igual que o catolicismo. Non é verdade. Non é verdade. Eso é a Constitución. A Constitución hai que lela tamén nese aspecto. Non. Pode un segundo ou non pode? Unha cosa é a Constitución, un par de datos, quedamos sin tempos. Datos. Frontex, informe do 15 de xaneiro, as chegadas irregulares a Europa son as menores de 2021. A ruta canaria, un 60% menos. Un desplome en toda a regla. Isto para falar, isto son datos da Axencia de Europa. Xaneiro. No ano 2025. Entón, podemos falar de efecto chamada. A oposición fala de efecto chamada desde hai moitos anos, non desde hoxe.
A tasa de emprego de poboación migrante sube de maneira exponencial. Desde a pandemia, un 45%. 16% de paro, maior que a España. Por favor, falamos de dignificar as condicións laborais. Un aumento do salario mínimo. Por favor, teño vos que pedir eu a vos porque temos que acabar. O paro, noticia de hoxe, por primeira vez por debaixo do 10%. Sí, bueno, pero o paro por debaixo do 10% non me mestures con isto que aínda non entrou en marcha. No, pero decir, a cousa non vai tan mal. Temos que rematar. Grazas, Basteiro, grazas, Casqueiro, que non che deixei falar por última vez, non te me enfades. Non pasa nada. Grazas, Paula Fraga, grazas, Vieito, moitas grazas a todos vostedes por estar aquí. Prometo que o vindeiro día serás o primeiro falar, Casqueiro. Grazas por estar aí ao outro lado, porque fomos os que fan todo isto posible. Isto Conexión Galicia, son María Chede, vémonos todos os martes.